Un dos principais obxectivos da Concellería de Deportes neste mandato é poñerse ao día no pagamento das subvencións aos clubs deportivos da cidade, algo que parece que cada vez está máis cerca. Tras abonar as contías das escolas deportivas correspondentes ao ano 2020, o Goberno municipal aprobou o seu expediente das subvencións deportivas de 2019, unhas axudas que ascenden a 300.000 euros. Creo que é unha débeda importante que temos cos clubes deportivos, que son os que non só fomentan o deporte, sino os que nos permiten optar a eventos de alto nivel en Pontevedra, porque sin esa masa crítica que supoñen eles, sin esa axuda que les aportan, sería moi difícil que Pontevedra fose o que é un referente na xestión deportiva dentro de Galicia e fora de Galicia tamén. Estes 300.000 euros dividiránse entre uns 60 clubs da cidade. O obxectivo do Concello é poder repartir estas axudas no mes de novembro. O que sí lle pediría aos clubes é que eles mesmos axilicen a entrega de documentación para que nos podamos axilizar a xestión desa documentación, o análisis desa documentación, e poidamos estar pagando, como é o noso obxectivo, a principios de novembro. En relación ao inicio da tempada de balonmán no pabillón municipal dos deportes, o edil socialista afirmou hoxe que todo está preparado para esta volta á actividade. Porén, Tino Fernández criticou a falta de organización por parte da Liga Asobal. Hai como unha nebulosa aí que non sabemos como se vai a resolver. Nós, pola nosa parte, estamos preparados para ofrecer o pabellón na mellor das situacións posibles, non? Logo veremos o que di a Federación e o que di a Asobal, estamos falando de balonmano neste caso, non? E tampouco sabemos se vai haber público ou non vai haber público. Estamos esperando as instruccións que nos cheguen dende a Xunta de Galicia e dende o Consello Superior de Deportes, pero vamos, a instalación como tal está preparada para acoller esa volta a actividades e que se produce, non? Aínda que parezca un pouco precipitado, pero bueno. Por último, o concelleiro de Deportes tamén se referiu esta mañá á reapertura das escolas deportivas, unha reapertura para a cal aínda non hai data marcada. Seguiremos facendo eventos, seguiremos fomentando a actividade física, ao longo do mes de setembro algunhas cousas iremos facendo para fomentar a actividade física, pero é certo que hai todavía dificultades importantes que solventar para retomar o deporte de forma segura, non?